Comprar pescado e marisco convértese nunha actividade de aforro para os petos da poboación, mentres os postos de frescos das prazas de abasto resisten o temporal. Ir ao mercado e comprar produtos frescos é unha actividade que sufriu altibaixos estes últimos meses. Está claro que a subida dos prezos na alimentación e sobre todo no pescado e nos mariscos deixa os petos da poboación en mínimos, e iso tamén repercute nos postos da praza de abastos. Pouquiño subeu o peixe así inferior e todo eso subeu un pouquiño, e a xente asústase porque na súa vida comprou o peixe tan caro. Segundo o indicador de prezos de consumo, o pescado subiu un 10% o seu prezo, case a metade con respecto á carne. Souba, chopo, xurel, a poboación ao final compra a peza máis barata que encontre. O que sea máis barato. E cal é o máis barato agora? Por exemplo, mira, xa os xureles iban a 5 euros e están a 8. Por exemplo, a rincha está a 7 euros e iba ao mellor a 3 ou 4 euros. Foi subindo así, a pouco foi subindo todo. Carralla, xouba de rianxo, chopo. E a canto tedes os prezos agora? Que é o máis caro que está vendendo aquí? O máis caro é o peixe máis bo, o pargo, que son peixes que hai menos. Tuve en rubio, que tamén se vendeu moi ben, pero tamén é un peixe que se ve menos e está máis caro. Pero o rubio estaba a 19, mira, o pargo tes aquí o precio, está a 26. Tamén o marisco experimentou este incremento, pero pese a estas subidas, poucas pezas que hai no mercado véndense todas. Badeixo, faneca, ameixa, o marisco véndese moito, o camarón termineino. E xa pensando nas datas sinaladas no calendario de decembro, As ventas están máis paradas, pero bueno, é normal. Pero bueno, esperemos que agora melloren cara a Navidad. De subir, creo que han de subir a meixa hai moi pouca, polo visto, e vamos a ver, comeremos as conchas, as ameixas non as conchas. aínda que dá tempo para a celebración, se as prazas de abasto esperan que os prezos mantéñanse e poidan remontar ao final deste ano de subidas.